gracias. Pues esta era unha cociña que se chama no Furancho de Marcelina. Furancho de Marcelina era unha antiga taberna que desde hai algúns anos está reconvertida a Furancho. E alá por mes de xaneiro, cando cadra San Amaro, desde o 15 de xaneiro ata Entroido, máis ou menos, polas terras de Matamá, na parroquia de Matamá en Vigo, pois ese Furancho abre para deleite de músicos e de non músicos. No Furancho de Marcelina é da autoría de Luis Ocarucho, que está por aí bailando. Unha aperta para él. E a seguinte na Fonte da Falperra. A Fonte da Falperra pois é un lugar, unha fonte, non? Que está na zona do casco vello de Vigo e, bueno, que ten moita historia. É unha fonte moi antiga, está ao lado do corazón, digamos, da orixe, quizáis, da vila, da cidade de Vigo, no Castro, pois, prerromano e, bueno, do tempo tamén do primeiro século. Na Fonte da Falperra de Carlos Justo.